Voy a amosar a pantalla, aproveitando que estamos en Facebook Live e YouTube, este pedazo cartel esplendoroso que o teño físicamente, pero que tamén está circulando polas redes sociais de un festival que imos a falar, xa o adiantaba no tempo de noticias, o Fest for Them, que é a cuarta edición deste festival solidario que se vai celebrar pois o 21 de xuño en Bertamiráns. Colabora a xente dos empresarios de Ames, colabora o Concello de Ames, colabora o Concello de Brión. Bueno, pois todo o recadado e demais, unha festa moi interesante que imos coñecer máis con detalle, pois pretende visibilizar e botar unha man a esa enfermidade rara que se chama DENT e que moitas veces falamos dela. Eso porque rebulen, outro día con Antonio Resines en Santiago de Compostela como padriño para visibilizar a enfermidade de DENT. Bueno, moito que falar con María Castelao, que é a súa presidenta de Art for Them. María, moi bons días. Hola, bons días. Antes de falar do festival, bo recordo, bo momento de Antonio Resines participando en Santiago en vivo, con Art for Them presente, un cuadro maravilloso. En fin, agora sí que pasaron uns días, que balance, que sensacións quedaron dese encontro? Moi positivo, a verdade. Para nós foi unha pasada que puidera vir Antonio, que nos dedicara ese día aquí en Santiago, porque veu, vamos, única e exclusivamente para apoiar. Exproceso, non? Que se di. Sí, exproceso. Bueno, nós tamén queríamos ter un detalle con el, porque, como xa dixen moitas veces, é unha das persoas de todas as que puxeron as nosas camisetas que sigue moi pendente de nós e que de cando en vez sempre nos manda algunha mensaxe de como vamos, de que lle gustaría seguir apoiando esta causa e demais, e para nós bueno, pois Antonio Resines é unha persoa moi coñecida, sí. E ao final, queiras que non, pois sempre axuda a que as cousas se fagan máis visibles, que para nós somos moi pouquiños, é unha enfermidade moi pequena, moi minoritaria, e é moi grande que alguén así nos apoie. Claro. María, xunto con Fernando, que Fernando tamén estivo aquí falando, teñe un fillo con esta enfermidade, con esta doenza de DENT. Hai poucos días falabas que esta asociación a conforman 3 familias galegas e unha asturiana. Somos 4. A familia de Pontevedra, outra en Muros, a familia de Lugo e nós. Vale. En Galicia, así diagnosticados que saibamos, claro, son 10 nenos. E, bueno, uneuse tamén a familia de Asturias e Jan, que tamén estivo, cando veu Resines, estivo aquí, o único diagnosticado en Asturias con esa enfermidade. É unha enfermidade que xa comentamos varias veces, pero para que a xente coñeza que hai detrás de DENT, cando te diagnostican DENT, de que estamos a falar? A ver, o diagnóstico xa é unha loita en sí mesma, vale? Neste caso eu falo do meu caso persoal, porque ao final é o que vivín eu. Hugo ten problemas desde os 4 meses. Os 4 meses Hugo deixou de medrar, vomitaba continuamente, todas as noites, bueno, fíxoselle unha biopsia renal, bueno, porque a raíz das primeiras analíticas víase que había un problema no riñón, entón fíxoselle unha biopsia con 14 meses e un pequeno estudio xenético que non dou nada concluinte, non? O sea, non dou nada de... Pois nese momento non había DENT, había unha cousa peor, incluso, que se chamaba esclerosis mesangial difusa. Bueno, aí empezou a nosa loita, non? Entón, o neno desde pequeniño, unha gastroenteritis, levábanos 20 días ao hospital, porque se deshidrata. Bueno, non se sabía moi ben o que pasaba. Eu con 3 anos levámolo ao Valdebrón, porque eu puxenme a investigar e a mirar e coñecín... falaron meu pediatra dunha doctora, a doctora G. Mariceta, que veu a xornada que fixemos de DENT este xaneiro aquí ao hospital. É a referente en nefroloxía pediátrica en España. Fomos ali, vímola, que pasa ela? Pois vendo o neno e cas analíticas e demais non sabe a enfermidade que ten, pero o que si nos descartou foi esa esclerose mesangial difusa. Pero eso quedaba descartado. Eso quedaba descartado porque teria que estar incluso moito peor, deshidratado, comendo por sonda e demais. O neno non masticou hasta os 5 anos. Hugo sempre tivo moitísimos problemas, vale? Naceu nun percentil elevadísimo e caeu ata un percentil 3, é dicir, foi unha loita continua. Ata que, pois, casualmente, eu, a través dunha noticia na prensa, vin o nome de Miguel Ángel García, que é o director do laboratorio do Nefrochus aquí en Santiago. Eu non tiña coñecemento dese laboratorio, nin de nada,
Escribinlle por Facebook, para ser máis exactos, doume o seu teléfono, falei con el e a raíz del fixoselle un estudio xenético completo a Hugo en 2018 e 2019, durou máis dun ano, e en decembro de 2019, xa con Hugo 6 anos e medio, é cando nos din ten a enfermidade de Dent. Foi pois, a raíz de avances que hubo con métodos de diagnóstico no laboratorio, consegueuse ver que tiña esa enfermidade, que ten unha mutación bastante pois, rara, e nada, e aí nos din que é unha enfermidade xenética, que eu son a portadora. A min é unha enfermidade de homes, afecta só os varóns porque vai asociado ao cromosoma X. Entón as mulleres o ter 2X compensa o bo co malo, claro. E no caso de Hugo non. Entón, pois, bueno, non ten cura, agora mesmo Hugo ten unha insuficiencia renal bastante avanzada, ten menos da mitade do riñón, hai que intentar mantelo o máximo posible, evidentemente antes de chegar ao trasplante, porque o trasplante pois, pode sair ben, pode sair mal, a ciencia sigue avanzando e nós o que intentamos é pois, que se frene esta enfermidade, non? Claro. Investigación, fondos para investigar ciencia, falta cartos e moito non, todo o que pretende non só visibilizar, falar de enfermidade de DEN que sexa menos rara para o conxunto da cidadanía, con murais, con actividades, con mil historias, e agora un festival. Que é a cuarta edición, pedazo festival, que antes de que me fales de que vai ocurrir este sábado en Bertamiráns, rifas solidarias, a entrada de balde, vai ser no Parque do Ameneiral, como digo, en Bertamiráns a partir das 5 da tarde, un cartel moi chulo, que vaya por diante isto. Un cartel moi chulo que nos fixo na edición do 2023, que foi o último que fixemos, facíase na Carballeira de Santa Minia, que, bueno, por diferentes razóns está un pouco enfermiña e por eso sí. Mudamos de ubicación este ano. Este cartel fixo no Vizoso, que faleceu este mes de xaneiro. Precisamente íbamos a falar con el para que fixera o deste ano, porque foi unha persoa moi solidaria con nós, que se prestou a facer o cartel. E, bueno, esta é como se fora unha homenaxe, non? Pois mantemos o cartel del porque é unha maravilla, porque claro. É un artista, entón, pois, aquí está o seu legado e o seu recordo, non? Sí. Que teremos? Que isto de Fest for Den? A ver, contame, porque vai haber de todo. Actuacións, pero tamén un montón de... Moitas cousas. Isto naceu a raíz da iniciativa de Fran Rey e Manuel Rey, de Onde Queiras. Eles propuxeronnos fai 4 ou 5 anos facer un pequeno festival en Brión. Empezámoslo a facer. A verdade é que, bueno, se non fora por eles é imposible, porque, madre mía, o que leva... Leva moito jaleo, Sí, leva moito jaleo. E, ademais, bueno, hai que ter en conta que toda esta xente que está aquí no cartel ven solidariamente, o sea, deixa de facer as súas cousas, deixa de ter o seu tempo e ven a botarnos unha man a cambio de nada. Entón, desde aquí agradecerlle a toda a xente que está detrás e a todos os voluntarios amigos que nos axudan ese día a tolear ali no festival, pois que estamos super agradecidos e que todo o que se recaude vai para o hospital, para a investigación. Claro. A entrada é de balde porque realmente non queremos, é un parque aberto a todo o mundo, pode vir quen queira, vai haber xogos dirixidos por Bios Bardos que vai colaborar desde as 5 da tarde ata as 8:30. Vaise facer un gran mural colaborativo, un pouco moi relacionado coa nosa actividade artística, pero neste caso contamos con Joe, que traballa en ACEM tamén, colabora con eles, vai a levar ela o tema do mural ali cos rapaces e con quen queira pintar en directo. A cambio da entrada de balde, quen queira colaborar de outro xeito, fixemos unhas rifas solidarias que están á venta en moitos puntos de Ames e Brión e que despois teremos moitos sorteos, cenas no Milongas, no Asador Abelleira, no Bacabella, Sicilia en Boca, Xea tamén colabora, Brión Dental. Bueno, temos unha serie de sorteos que faremos a partir das 8. Compras as rifas solidarias 2 euros, compras as que queiras e depois hai unha casa e un premio, un sorteo. Exactamente, que se van a facer esa mesma tarde a partir das 8 da tarde. Os sorteos. Nada, e ademais desto temos ata este venres un Bertatapeo, que hai 4 locales que están, bueno, está vinculado tamén ao festival, antesala do festival, eses 4 locales que están poñendo unha tapa solidaria ata o venres.
E, bueno, non quero esquecerme que este festival comezou o día 30 coa actuación de Abraham Cupeiro, que eso tamén está dentro do festival, así que, bueno, moi contentos coa actividade que temos este final de curso. É potente, son o día grande, pero como vedes hai ramificacións, Sí. Cupeiro, o tapeo, que non para, é unha asociación moi viva, moi artística, moi cultural, e con ese trasfondo máis que solidario de conseguir cartos, fondos para seguir avanzando na ciencia, para que aqueles hugos que veñan pois teñan algo máis de traballo feito, non? En avance da investigación desta enfermidade. Ojalá, é o que queremos. O desexo, é non? O que queremos, sí. O desexo. Quen se subirán ao escenario? Porque hai unha morea de... Pois, para empezar, quen vai a presentar e a levar a voz cantante. A voz cantante é Leti da Taberna, Leti. que coñecimos recentemente, está moi vinculada tamén a Brión, polo grupo de baile e demais, entón, bueno, super riquiña, e super agradecidos de que ela leve todo o festival, porque é unha crack, vamos, está aí despuntando cos seus monólogos. Despois teremos a actuación de Paco Nogueiras, haberá un pouco de todo, non? Para todos os públicos e para nenos, maiores, sí, é un infantil, festival para toda a familia. Empezará Paco Nogueiras, bueno, máis ou menos é a orde, non temos unhas a orde horas... que está no cartel, máis ou menos. Sí, máis ou menos. Empezará Paco Nogueiras, despois estará un mago Iván, Tambucada, que é un grupo de batucada que ven de Lugo, donde tocan Enzo, que é o neno que ten dent de Lugo e súa nai. Entón veñen un grupo de tambucada o grupo Tambucada de Lugo, son elas, Retranqueiriños, Mari Iglesias, As Maianas e Dos hombres e tercio. A verdade é que a maioría do cartel son xente de Ames que, bueno, que colaboran solidariamente, xa o dixen, e nada, e que moitas gracias a todos por botarnos unha man con todo este festival. Empezas 5 máis menos, sí, ata que vos voten. Mais ou menos 11:30, 12 da noite, rematamos con Dos hombres e tercio, que é un grupo aí máis rockero e tal. Con forza. Sí, e, bueno, esa é máis ou menos o horario. Bueno, pois cita ineludible, nos estaremos por ali con nosos micrófonos e demais. Pola mañá estaremos en Santiago tamén con unha iniciativa deportiva, neste caso, a favor de ACEM. Pola tarde estaremos en Bertaminás cunha cita cultural a favor de Art for Them. Outro día, onte falábamos, e hoxe tamén, de como se involucran a xente. De como todo o mundo crea un tecido de apoio, de arroupe, que senón sería impensable facer unha cuarta edición, primeira, segunda, terceira, cuarta edición de algo que implica moita xente, a moita xente, a moitas empresas, a moitos organismos, non? Moitísima. Neste caso, nos unimos os concellos de Ames e Brión, nós somos de Brión, este festival tivo as súas 3 primeiras edicións en Brión, entón parecíanos, isto é algo solidario, claro. Ao final aquí non se trata nin de política, nin de intereses de ningún tipo, unir esforzos, unir a Brión e Ames por esta causa que a nós estános moi vinculados os dous concellos, xa che digo, colabora tamén os empresarios de Ames, e despois toda a parte de axuda que hai detrás de todo isto, non só os artistas, senón a xente que está día a día axudándonos e que nos van a axudar coas cantinas, como é o bar Novo Faro e Onde Queiras, que van a levar todo o peso da barra, ofreceránse bocadillos e perritos ali para que a xente poida ter un pouco de todo. Entón, bueno, a verdade é que hai moito traballo detrás de todo isto. E todo o que se fixo. Porque outro día Fernando comentaba aquí e falaba de cifras, non sei se as tes en mente, pero de todo o que se foi recadando xa e de todo o que axudou a poder investigar. Todo o que queda, pero todo o que se fixo, non sei se te sentas un día e dis, madre mía, pois xa logramos pouco pero moito, non? Para nós é moitísimo, claro. A verdade que non, porque, bueno, temos unha relación co laboratorio, entón, evidentemente, nós queremos saber como van as cousas, como avanza, o que vai chegando, porque, ademais, nós temos unha conta no IDIS, no Nefrochus, e non todo pasa pola asociación. Nós somos unha asociación pequena privada que aínda non somos de utilidade pública, entón hai moitas donacións que chegan a través, que van directas ao hospital, porque o hospital é quen emite ese certificado de donación. Entón, nós vamos facendo cousas, vais enchendo o peto, e realmente levamos 160.000 euros desde 2021, porque, aínda que nós comecemos a facer cousas en 2020, a asociación formouse en 2021,
O acordo co IDIS firmouse en decembro de 2023 e para nós é unha pasada, bueno, e que 160.000 euros. E que o ano pasado conseguimos que viñeran 2 ratóns coa mutación da enfermidade de Dent, que agora hai unha moza que está facendo a tesis sobre a enfermidade de Dent, e, bueno, pois ao final que se invirtan recursos e esforzos na enfermidade de Dent, é o que queremos. Eu non son moi consciente, sinceramente, porque ao final vas facendo cousas, é moito esforzo, pero, bueno, alégrame que polo menos estemos aí, que se lle faga caso a esta enfermidade, porque se non fixéramos todo eso, entraría dentro dun saco infinito, porque hai millóns de enfermidades, entón nos pelexamos pola que nos toca, claro. Pois en Bertamiráns tamén foi un dos, non sei se os últimos, pero dos máis recientes murais que o último, foi o último, non? De momento, aí en Bertamiráns tamén eses murais que se un bota vai conducindo, vai andando, vai camiñando, neste caso en Bertamiráns, outros indo cara a Padrón. Bueno, en fin, que hai uns cantos xa por espallados por toda Galicia. Hai, e temos algún en Asturias tamén. Si Rosalía, en Asturias tamén. Sí. Bueno, pois eses murais, porque realmente, Fernando Maistí, sodes iso. Ilustradores, sodes... Bueno, eu estudiei publicidade, dedícome a temas de deseño gráfico e tal, el é profesor de arte, entón isto naceu no confinamento, na casa, facendo cousas e ao final é o que sabemos facer, non? Facer este tipo de cousas, ocurrense nos ideas. E, bueno, tamén ampliamos o tema deportivo, como xa sabedes, bueno, pois porque a xente che vai dicindo podemos facer e agora pois estamos tamén involucrados coa Gladiator Race, que teremos a seguinte edición en setembro, e bueno, aí andamos un pouco con todo o que se poida facer. Pois iremos contando e narrando, bueno, na nosa páxina web, en entrevistas, tamén este sábado meterémonos nese parque do Ameneiral, non? Sí, no parque do Ameneiral en Ames, muda de Brión a Ames, pero coa mesma esencia que en torno á festa, en torno á cultura, un evento moi familiar, pois visibilizar a enfermidade de Dent e contribuir a aqueles asistentes a que esos 160.000 euros que se levan xa doados e conseguidos dende 2021 pois sigan aumentando, siga medrando a investigación que empece a dar outras solucións pois esa enfermidade de Dent, como digo, a calificaban non de rara, de moi rara. De moi rara. En seu día failamos aquí dunha enfermidade moi rara. Se xa raro, xa se pode interiorizar de que non é moi común, moi rara, pois a verdade é que toca loitar aínda máis. Algo máis, María? Graciñas por virse antes de nada. Algo máis que queres apuntar? Gracias a vos por apoiarnos, que ao final toda a labor que facedes de darnos visibilidade tamén é gracias a vos, senón na casa non se escoitaría nada. E nada, e gracias a toda a xente que hai detrás de todo isto, que hai moita. Non quero deixar de lado tamén a Rei Centolo, porque Rei Centolo é unha das empresas que nos fai todos os produtos solidarios e que teremos tamén un posto de merchandising ali en Bertamiráns. Temos nova camiseta, que ainda non nos dou tempo nin a sacala. Hai nova cami. Vais estrear aí? Bueno, xa se estreou xa se estreou no Santiago en Vivo, sí, pero non nos dou tempo a facer nada con ela. Pero bueno, que temos as camisetas gracias a Rei Centolo e que sigue colaborando con nós e enviando cartos á investigación, e gracias a todos os que están detrás de todo isto e a vos por darnos cobertura. Pois os parabéns teñen que ir para ti e para Fernando e para o resto de familias que loitan, que batallan e que se integran nesa asociación que vincula a arte, o deporte, a cultura, en fin, todo vai ao mesmo peto, que é a investigación da enfermidade de Dent. Graciñas, María, vémonos o sábado. Gracias. Chao.